O Pleno do Consello Regulador acaba de dar a aprobación definitiva aos datos de recollida de uva da pasada campaña. A cantidade definitiva de uva recollida foi de 6.999.560 kg de uva, a maior cantidade conseguida pola denominación Ribeira Sacra dende a súa posta en marcha no mercado converteránse en 5.139.029 litros de viño, caso dobre co ano pasado no que se embotellaron 3.486.847. A campaña 2011 deixanos outras cifras. Os concellos con maior número de hectáreas inscritas son por esta orde, Pantón, Sober e Chantada. Os municipios con máis viticultores inscritos son os mermos, pero cambia a orde, Chantada, Sober e Pantón en canto ao número de adegas, a maior parte instalase en Sober con 36 adegas no seu termo municipal, da Zanove en Chantada e oito en Pantón. As cifras sumadas á crecente demanda dos nosos viños avalan a traxectoria ascendente da denominación.